Ola, son Raquel Queizás. Historias de lobos hai moitas. O meu avó sempre dicía: o lobo hai que terlle respeto. Medo quen queira, pero ante todo, respeto. El era un home que se erguía cedo para traballar no monte, sobre todo no brao, que facía moito calor. En unha ocasión ergueuse cedo demais, abriu a porta e aínda había lúa chea. Con esa claridade parecía día. Como estaba experto, aproveitou, colleu a ixada, botou no lombo e foi traballar ao monte, a rozar uns toxos para facerlle a cama ás vacas. Pronto lle veu o cansancio e decidiu botar unha soneca debaixo dun carballo. Quedou dormido profundamente. Cando despertou, non vía nada. Estaba tapado de follas de carballo de arriba a baixo. E sentiu algo quente que lle baixaba pola perna. Alí, entre os ocos que había das follas, puido ver uns ollos amarelos. Era un lobo grande, negro, con pelos brancos aquí na fronte, que foi chamar polos outros. E que fixo o meu abuelo? Pois el mesmo dicía: botei a correr, nena, como a un tolo. E corría monte abaixo para chegar a casa. E cando xirei a cabeza xa non era un lobo, nena, eran 4 que viñan tras de min. Bateu na porta e a miña avó abriulle a porta e a miña avó que lle dixo: "Eló, de onde ves? Que faz de noite por aí? Menuda cara atrás, nin que viras o lobo." Pero o meu abuelo non pudo contar nada, non? Dicía el que o medo lle comera a palabra. Deitouse nun banco, que el mesmo fixera, tomou uns grolos de aguardiente e agardou que fora día para seguir ca faena. Volveu po monte e no medio de camiño quedou quieto. Mirou para baixo e ali, no medio, estaban os restos do pelexo dun lobo grande, negro, con pelo branco aquí na fronte. Decía el, o meu avó, que ás veces o lobo é un home para o lobo. E será?